Ola a todos e todas. O vídeo de hoxe vai dirixido a persoas con mobilidade reducida. É dicir, a persoas con problemas para moverse con normalidade. Por enumerar algúns dos casos que se enmarcan nesta definición, temos problemas de equilibrio, problemas de costas, colseiras, hemiplesias, Parkinson, sobrepeso, embarazadas, cada caso coas súas particularidades. Todas as persoas teñen e deben moverse o pouco que poidan. Só hai que consultar ao médico e coñecer as nosas limitacións. Como dixen no vídeo anterior, imos facer unha adaptación desa sesión para persoas con mobilidade reducida. Ao final do vídeo, amosarei algunha dotación extra sobre algún dos exercicios que faremos hoxe. Agora vai saír unha pantalla co que precisamos a preparar o espazo de traballo que comezamos. Aquí teño dúas cadeiras para que me vexades traballar de fronte ou de perfil. Colocámonos no borde da cadeira, cos nocellos debaixo dos ollos, coas cadeiras debaixo dos ombreiros, zona pélvica, glúteos e abdomen en tensión, apretados. Así traballamos tamén de maneira isométrica esta zona. Se estamos incómodos e precisamos, nos apoyamos no respaldo, mantendo a mesma postura, poño música e quentamos. 3, 2, 1, movo a cabeza, abaixo e arriba, lentamente. Rotámola a un lado e a outro. Inclinámola a un lado e a outro. Levamos o queixo ao peito e balanceamos de un lado a outro. Camiñamos, levantando só os talóns, movemos os brazos adiante e atrás, coa perna contraria. Un pouco máis rápido. Corremos no sitio, levantando un pouco os pelos xa, movemos os brazos adiante e atrás, cos codos en 90 grados. Movemos os brazos cara adiante, ao mesmo tempo, e movemos tamén os pés. Atrás. Abrimos as pernas a un lado e a outro e acompañamos cos brazos.
adiante, cos xeonllos extendidos, e tamén tocamos coa man no xeonllo. Movemos os brazos adiante, alternativamente, e movemos as pernas un pouquinho arriba e abaixo. Atrás, esos brazos. Levamos as pernas ao peito e tocamos o xeonllo coa man contraria. Pondremos unha última vez no sitio, movendo os brazos adiante e atrás, e esas pernas arriba e abaixo. Ben, levantamos o quentamento, aproveitamos se é preciso para beber, para limpar o suor e collemos as botellas. Colocámonos na mesma postura que no quentamento, zona pélvica, glúteos, abdomen en tensión, apretados, ombreiros relaxados cara xa, e a partir de aí vamos traballar cos brazos e cos botellas. No primeiro, partimos do peito e estiramos os brazos cara adiante. Peito e adiante. Preparados. 3, 2, 1, adiante. Adiante, atrás, adiante, atrás, adiante, atrás. Abdomen apretado, glúteos, y movemos brazos. Descansamos 30 segundos, nuevamente nos colocamos para los siguientes. Brazos nas cadeiras, inclinamos un pouco o corpo, vamos a levar todos atrás e as botellas os riles. Baixamos, atrás, os riles. Preparados. 3, 2, 1, atrás. Atrás, abaixo, atrás, abaixo, atrás, abaixo. Descansamos y nos vamos a levantar y a sentar. Cada uno hasta donde pueda, solo por un pouco. Paro e baixo. Se pode un pouco máis. Paro e baixo. Paro e baixo. Hasta arriba. Que non podo. Me axudo de algo, como pode ser esta fregona, para que me levante e baixe. 3, 2, 1, arriba. Traballan as pernas e non traballan os brazos. Cada unha hasta donde poida. Máis arriba ou máis abaixo.
Se podo sen axuda, máis arriba ou máis abaixo, ata donde poida cada un. Paro e baixo, descanso. Collemos as botellas, apoyámolas nos xeonllos e vamos levantar os talóns arriba. Levanto os talóns e baixo. E ao mesmo tempo empuxamos coas botellas polos xeonllos cara ao chan, impedindo o movimento dos talóns. 3, 2, 1, arriba. Subo talóns e empuxo coas botellas polos xeonllos abaixo. Subo baixo. Ombreiros relajados, abdomen apretado. Descansamos. Vamos a traballar de volta con brazos, unha a cada lado da cadeira. Vamos a subir estos ombreiros. Subo e baixo. Subo e baixo. Ombreiros, cadeira. Tres, dos, arriba. Subo, baixo. Mantemos ese abdomen ahí apretado. Trabajamos con brazos. Descanso. Colocamos los brazos en las costas. Os codos apuntan cara ao frente e ao mesmo tempo levantamos as botellas cara ao teito. Costas e teito. Abaixo, arriba. Preparados. 3, 2, 1, arriba. Arriba, baixo. Descanso. Trabajamos las pernas. Echamos una botella entre los pies, collemos a cadeira, collemos a botella con los pies, apretamos y levamos arriba. Subo e baixo. Subo e baixo. Sen que a botella nos caia. Preparados. 2, 1, subo. Intento non tocar o chan. Vamos con las últimas. Descanso. Usamos otra botella y vamos a coger otra vez la cadeira, estiramos una perna y levantamos arriba, subir y baixar. Cada vez cambiamos de perna sin descansar. Tres, dos, arriba.
Cambiamos. Arriba y abajo. Vamos a las últimas. Descanso. Apoyamos las botellas. Últimos de brazos. Más las caderas. Llevamos los brazos adiante, altura del pecho y atrás. Arriba y atrás. Los brazos no pasan la altura del pecho. 3, 2, 1, arriba. Arriba, cadeira, arriba, cadeira, arriba, cadeira, atrás, cadeira, arriba, cadeira, atrás, cadeira. Abdomen apretado, movemos los brazos. Últimas. Descanso. Dejamos los brazos, las caderas y vamos a elevarlos, un por cada lado, a esta altura dos sombreiros. Baixar y subir. Los codos no están extendidos de todo, están un poquito doblados. 3, 2, 1, subo. Arriba, abajo, arriba, abajo, arriba, abajo. No pasamos los sombreiros. Abdomen apretado. Glúteos en zona pélvica apretada. Muevo brazos. Descanso. Último de brazos. Aquí a altura del peito, o mesmo que antes, non están extendidos de todo, están uns grados flexionados. Abrimos e fechamos. Sempre a altura do peito. Collo aire, estes 30 segundos. 3, 2, 1, abro. Abro pecho, abro pecho, abro pecho. Descanso. Vamos a trabajar las piernas. Levantamos la perna ao peito. Estiramos adiante. O peito. Estiramos. Las mans collemos a cadeira. Cando mande cambiar, cambiamos de pernas en descanso. 3, 2, 1, arriba y adiante. O peito adiante, o peito adiante, o peito adiante. Cambiamos. O peito adiante. Últimas.
estiramos as pernas e vamos separalas. Separo unha, dúas veces e cruzo dúas veces. Unha, dúas, unha e dúas. O mesmo que antes, cando máis de cambiar, cambiamos de perna sen descanso. 3, 2, 1, abrimos. Abro, abro, cruzo, cruzo, separo, separo, cruzo, cruzo. Un, dos, un, dos. Cambiamos. Abro, abro, cruzo, cruzo. Separo, separo, cruzo, cruzo. Un, dos, un, dos. Última. Vale. Ponemos las botellas. Vamos a terminar traballando co tronco. Colocamos a botella nas costas e vamos a flexionar o tronco. Meto a barriga e levo a espalda atrás. Me poño dereito. Flexiono. Me poño dereito. Tres, dos, un, flexiono. Flexiono, arriba. Flexiono, arriba. Si este me costa, podemos hacer este. Levar las rodillas o si hombros arriba. Pernas arriba. Descanso. Collemos as botellas pola metade. Inclinamos o tronco a un lado e nos acercamos ao chan. Entre unha pata e a outra da cadeira. Inclinamos o corpo a nivel dos riles. 3, 2, 1, abaixo. Inclino. Baixo arriba, baixo arriba, baixo arriba. Inclino o corpo. Os laterais. A nivel dos riles. Ese tronco. Os brazos non se moven. Descansamos. Vamos co último. Botellas a nivel do peito e vamos rotar o tronco a un lado e a outro. Non movo só os brazos, movo o tronco. Hombros, ombreiros relaxados. Preparados. 3, 2, 1. Pronto. Un e outro. A un lado e a outro. Movo ese tronco. Movo este tronco hasta donde poida. Descanso. Aproveitamos para beber, para limpar o suor. E se todavía estamos fortes, que seguro que o estamos, repetimos todo esto, todo este traballo con botellas unha segunda vez. E ao rematares, deixamos a botella no chan e estiramos.
para estirar vou usar tamén as dúas cadeiras, para que me vexades de frente, para que me vexades de perfil. Vamos a empezar aquí. Vamos a estirar esta parte da perna, donde estamos inmersos. Estiramos a perna cara adiante, collemos a punta do pé e a vamos a acercar a perna. Preparados? 3, 2, 1, estiro. Collo aire pola nariz, lentamente, e o solto pola boca, tamén lentamente. Noto unha pequena molestia e a manteño sen moverme. Cando avise, cambiamos de perna, sen descansar. Cambiamos de perna e estiramos. Collo a punta do pé e tiro dela. Mantemos a molestia, sen moverme. Soltamos. Me sento no borde da cadeira, collemos o respaldo, vamos a estirar a parte anterior da cosa. Collemos o pé e levamos o xeonllo cara atrás. Cara a pata de atrás da cadeira. Preparados? 3, 2, 1, e estiro. Mantemos esa molestia sen movernos. Collo aire pola nariz, solto pola boca. Cando avise, cambiamos de perna sen descansar. Cambiamos. Estiramos. Collo o pé, levo o xeonllo atrás. Mantemos o corpo erguido. Sen moverme. Soltamos. Vamos a estirar a zona interna da cosa. Colocamos os pés separados. Un puño. As mans nos xeonllos e vamos a impulsar por eles. Atrás e abaixo. Hasta que note unha molestia. Preparados? 3, 2, 1, estiro. Abrimos, impulso por eses xeonllos. Teño que notar unha molestia nas dúas pernas. Inclino o corpo un pouco adiante e manteño aí. Un pouco máis. Solto. Vamos a estirar parte de atrás da perna. Extendemos a perna cara adiante. Xeonllo extendido. Vamos a inclinar o corpo e intentar tocar coa nariz no xeonllo. 3, 2, 1, baixo. Estiramos. Xeonllo estirado. Intento tocar coa nariz no xeonllo. Cando avise, cambiamos de perna. Cambiamos.
estiramos. Cojo aire por la nariz, suelto por la boca. Soltamos. Vamos a estirar esta zona. Apoyamos a palma de la mano en la pared que tenemos aquí al lado, detrás. Y vamos a rotar el tronco cada aquel lado. 3, 2, 1, estiro. Llevamos o corpo cara a aquel lado. A mano está pegada a pared e non se move. Cando noto unha molestia, a manteño sen moverme. Cando avise, cambiamos de man. Cambiamos, colocamos a outra e rotamos o corpo cara a aquel lado. Man pegada á parede, non se move e o corpo rotámolo cara a aquel lado. Soltamos. Vamos a coller coa man dereita o borde esquerdo da cadeira por detrás da espalda. Retomamos por detrás da espalda, collemos a cadeira, pero vamos a levar a cabeza tamén a ese lado para que nos moleste esta zona. 3, 2, 1, estiramos. Hombro derecho que non suba para arriba. Manteño. Cando avise cambiamos de lado. Cambiamos. Collemos outro borde, o dereito, e levamos tamén a cabeza cara a ese lado. Soltamos. Vamos a hacer unha pelota co corpo para estirar toda a espalda e todos os hombros. Entrecruzamos aquí os dedos. Vamos a impulsar por eles adiante. Ao mesmo tempo, o peito e o abdomen van cara atrás, métense dentro e a espalda vai cara atrás. Preparados? 2, 1, estiro. Mans adiante, cabeza entre os brazos, abdomen e peito, metémoslo para dentro, espalda, impulsámosla cara atrás. Soltamos. Vamos a coller a cadeira no respaldo e vamos a facer o movimento contrario. Vamos a intentar xuntar os ombreiros por detrás e sacamos o peito para fora. Abdomen e lumbares non se moven. Preparados? 3, 2, 1,
estiro. Juntamos los hombros por detrás, sacamos o peito para fora. Metemos a espalda dorsal para adentro. Podo facer tamén isto, sentándome no lateral da cadeira, collendo as mans por detrás, empuxo, elevo, arriba, saco o peito. Soltamos, collemos as mans, entrecruzámolas e empuxamos arriba. De todo o corpo hasta tocar o peito, mans, brazos, espalda. Collemos aire e o soltamos a baixar os brazos ata abaixo de todo. Ben, ata aquí todo. Como non temos a nadie que nos corrija ante calquera molestia en calquera dos exercicios que fixemos, o deixamos tanto no quietamento como no acondicionamento coas botellas, como ahora nos estiramentos. Calquera exercicio que me moleste, deixo de facelo. Vémonos pronto, fica na casa e móvete moito. Vamos falar de 3 exercicios. O primeiro é a sentadilla. Cando nos sentamos e nos levantamos. Cada unha está donde puidera. Se só podo levantar este pouco, levanto, freno e baixo. Levanto, freno e baixo. Se podo máis, un pouco máis. Baixo. Levanto, párome e baixo. Se podo ata arriba de todo. E sentarme. Se necesito, me apoio aquí da cadeira, me apoio da cadeira. Pero a forza fago nas pernas, non nos brazos. Se non podo, como fixemos nos antes, utilizo algo para que me axude. Nos usamos unha pegona para que me axude a levantarme. Podo usar un bastón, podo usar calquer cousa para que me axude. E subo ata onde poida. Un pouco, ou ata arriba. O traballo fan as pernas, non os brazos, cando empuxo para arriba. Para arriba empuxo coas pernas, non empuxo cos brazos. E subo e baixo. Tamén me podo axudar dun compañeiro, dun familiar que teño na casa. Me dá as mans, ou lle collo pola cintura e tiro para arriba. Me axuda a levantarme, pero mesmo que antes o traballo fan as pernas son as que me levantan e as que me sentan, non os brazos ao tirar. Os outros dos exercicios son dos estiramentos. Cando estiramos eses mesmos que estaban nesta zona, aquí coa perna extendida e collemos a punta do pé. Se non son capaz de ir aquí a punta do pé coa man, podo axudarme co outro pé. O pé fai de man, empuxa pola punta do pé ata aquí. O pé de arriba fai de man. E outro exercicio era para estirar toda a parte posterior da perna. O mesmo, como está no chan, se non podo ir aí ata el, busco unha altura. Ao meu lado poño un taburete, outra cadeira como esta, algo que teña altura, apoio a perna nela e aí podo estirar máis cómodamente.